Un mariñeiro que faenaba fronte ás Illas Sons localizaba este mediodía o cadáver dunha muller veciña de Aios na parroquia de Noalla en Sanxenxo que levaba desaparecida desde o domingo. Natividad, de 44 anos e con dúas fillas, faltaba da súa casa dende a madrugada do sábado ao domingo. O seu coche apareceu aquí en Punta Faxilda, a moi poucos kilómetros da súa vivenda. O corpo da muller apareceu este mediodía ás nosas costas na illa de Onza. Segundo fontes do operativo, o corpo apareceu a uns 600 metros do illote de Onza, que pertence ao arquipélago de Ons. Salvamento Marítimo recuperou o corpo sen vida que foi trasladado pola Garda Civil ata o peirao pontevedrés de Bueu. Desde primeira hora deste luns, un amplo dispositivo buscaba por terra e mar nesta rochosa zona de Punta Faxilda, logo de que o vehículo da muller aparecese neste punto, coas chaves postas no mediodía de onte domingo. O seu marido presentara a denuncia da desaparición pouco tempo antes no posto da Garda Civil de Sanxenxo, cando a familia se percatou da súa ausencia. Xunto coa familia que agardaba desesperada noticias positivas, veciños da zona chegáronse ao lugar para tentar axudar na busca. Ninguén daba crédito do acontecido. Ele traballa panadeiro, ela axúdalle, ou axudáballe, e as fillas a traballar, estudian, unha delas creo que é moi ben, maravilloso, xente traballadora e boa. Todo o mundo di, pero que pasaría, pero non o sabes. Non o sabes, como o sabes? Cóllete en xo. O equipo de busca estivo formado por Salvamento Marítimo, a Salvamar Sargadelos con base en Ribeira, unidades terrestres da Garda Civil e buzos dos GEAS.